Bueno, dixo moderadora porque como fan queda un pouco mal, pero a realidade é que sí que consumo o vosso contido e bueno, e quería que estivemos nunha xornada pois chea de coñecemento e de teoría e de pensamentos e de reflexións e eu creo que temos agora a oportunidade de baixala ás vivencias e de que nos contedes como é vivir aí, porque é verdade que agora teño a sensación que na xornada foi como un obxecto de estudio e agora estades aquí como, bueno, en que nos vivimos esa realidade e incluso ata supoño que lle vedes cosas guais. Entón, bueno, Alguna ten. Algunas tamén, Sí. sí. non sei si... Vale, bueno, eu quería empezar, porque sí que se me suposto. correu como... Si, todos contentísimas con que empecé eu. Sí que se me correu unha idea cando estaba pensando de como introducir, e creo que esta idea ven mellor ao principio da xornada que despois retomala máis adiante. É que ao final as mulleres partimos en redes sociais, basicamente vou falar de iso, que partimos como xa cun sesgo de que temos menos xente que consume o noso contido, refírome. É máis sinxelo que a eles, o sea, se a calquera persoa, tanto home como muller, lle salta un vídeo deles, vanse deter máis a velo, que se salta un meu polo feito de que, bueno, de feito hai un estudo que non recordo agora o nome nin nada, parece que me lo saquei del bolsillo, pero haino, que di que os homes omiten moitísimo máis o contido que é feito por mulleres. Entón, claro, desde aí xa partimos como cunha desventaxa, despois, pois claro, eu, por exemplo, xa víndome xa a miña experiencia de comentarios e demais, que teño moitos comentarios de todo tipo, que iso xa seguro que despois compartímoslo todos, pero bueno, de xente, homes sobre todo, que me din que as investigacións que eu fago que non son verídicas, vaya. Eu despois sempre poño a fonte de onde saquei a información e cando se dan conta de que eu non inventei esa información, senón que a recollín dun señor catedrático de 80 anos que investigou durante moitísimo tempo, ou borran o comentario ou din, ahora sí te creo lo que estás diciendo. Entón, como que ese sesgo pareceme, o sea, como visualmente o máis machista que podo sufrir eu, por exemplo, bueno, as mulleres en xeral en redes, pero eu, por exemplo, no contido que trato, que eu son historiadora e subo contido sobre historia e cultura galega. Aí lo dejo, falade. Eu sinto que, de feito, levo todo o día pensando que, por ser home, sempre o penso, igual isto de tirar pedras sobre o meu tellado, pero sí que sinto que o meu crecemento en redes como que foi moito máis rápido, por exemplo, que o dunha muller, se fora o mesmo contido, eu noto moitísimo. E despois tamén está esa, como que sinto que o ser gay ás veces teño como ese, en plan, discriminación positiva por parte de tanto de homes como de mulleres. Entón sí que noto iso, que se fora unha muller seguramente tería crecido moito máis lento. Sí, que bueno, realmente, igual que a mí me afecta o feito de ser unha muller, a ti de ser un home non normativo tamén te afecta por parte dos homes heterosexuais, claro. Totalmente, é super problemático e que ao final todo os comentarios de tipo homófobo e todas as variacións de calquera tipo de comentarios que recibimos, supoño, non deixan de prohibir de esa mesma misoxinia, porque ao final é ser afeminado. Exacto, sí. Entón, ao final, pois, quero dicir, non é unha violencia que vivamos de primeira mão, pero quero dicir... Sí, ao final tamén é atacar o femenino, o que é, o sea, o que Claro, hegemónicamente era o femenino. forma parte das violencias patriarcais que de alguna outra maneira... Exacto, sí. Sí, e ao final é algo que o que ti dis de que por ser muller é moito máis probable que un home non consuma o teu contido e eso, bueno, é que ao final é algo que se ve, eu creo que en todas as disciplinas. Os homes en as súas escoitas en Spotify son casi exclusivamente homes. Sí. As persoas as que admiran, os futbolistas que admiran nunca son Alexia Putella, sabes? Pero incluso nos homes como deconstruídos iso pasa, porque nos meus amigos eu flipo que non escoitan un podcast de mulleres, é como que flipo porque eu non escoito un podcast de homes, sabes? Claro, Entón, bueno, como... incluso en mulleres que tamén teñen solo referentes sí. masculinos, sí que, porque ao final é como que nos inculcan, Claro, pero ¿no? flipo con iso, sí. Que bueno, en relación tamén con iso do que decías ti, un pouco esa camaradería que hai de heteros que só consumen contido de heteros, mola porque despois os que somos máis disruptivos e disruptivas, nós tamén facemos camaradería entre nós e apoiámonos moito, que tamén mola, claro. Como nos discriminan por cousas diferentes, pois ao final Dios los cría e ellos se juntan. E falando desa xestión dos mensaxes de odio ou dos insultos, como facedes para xestionalo? Eu, a verdade, é que con iso levo super ben porque como que ao final, claro, crecín toda a vida como
sendo obxecto de desprecio de homes heteronormativos e demais, entón, evidentemente, que veñan ao meu perfil e me digan la skin no falla ou cosas desas, é como, mira, free marketing, sabes? O sea, quédate aí. Entón, verdadeiramente que non me afecta casi nada. A ver, teño un vídeo que tengo 700 comentarios poñéndome iso, a skin no falla, Sí, maricón, pluma bla, bla. Claro, la plumilla de alto, que non sei canto, e é como, perfecto, o sea, matadevos entre vos, que eu vou estar aquí creéndome genuinamente superior a vos, sinto na alma, o sea. É que lo eres, así, pola miña opinión, basicamente. Pero sí. Temos unha Mira, y nos podes incorporación. ahí hacer, aproveitamos mientras María se une. ¡Oli! Hola. Boicoteas España. Sí. Un glosario para boomer de qué significa cambiar de a skin no falla. Sí, Porque, pues claro. básicamente unha vez un usuario percibe que non cumples, vaya, que detecta que tes pluma, básicamente, ou que sí, percibe de alguna forma que non encaixas no estereotipo masculino de toda a vida, pues esos son o tipo de comentarios, pero además, claro, é moi, o sea, este tipo de comentarios de la skin no falla, é dicir, a apariencia non falla, traduciríase, non? De, claro, de evidentemente eres maricón, que é o que queren decir realmente. Pero claro, non o poden decir porque TikTok sí que banearía ese comentario, creo. Claro. Ou en todo caso, o que consigue é como a estandarización dunha serie de insultos, Sí. pois iso, 4 Efectivamente. letras. Catro que- letritas. Era o que estaba efectivamente. pensando, que a mí fai un montón de gracia porque como en plan séculos de humanidade os homes aprenderon a contar que a palabra PUTA son 4 letras. sí, Gracias, chicos, un aplauso. Para min ese insulto, Sí. Total. en plan, por fin aprendisteis a contar. Sí, Total. e ao final, no noso caso, a mí non me molesta no sentido de que vexo que claramente estás proxectando unha inseguridade propia, porque además eu penso moitas veces e como ao final moitas veces esos comentarios son chavales de 14 anos que teñen medo ás súas propias emocións, un pouco o que comentaban incluso no voso conservatorio, sí, conversatorio e na charla anterior son xente intentando de alguna forma proxectar o que as como se dice? Sí, as inseguridades, o seu dolor polo que non queren transitar e é algo no que sabes, eu son unha figura na que non lles gustaría convertirse, sabes? Porque polo propio medo, porque ao final o estándar de xénero masculino é super estricto. Sí. E realmente ese é un pouco que eu me gustaría como intentar conseguir, sabes? O sea, tampouco é que eu seña nai de tal, pero como que en conxunto intentar traer aos chavales como do noso lado, sabes? Intentar transmitir o mensaxe de o feminismo é algo que nos vai facer ben a todos, sabes? Va de ser moito máis felices Claro. do noso lado que dese no que están instalados, non? Sí, iso é o que eu sempre quero dicir esos chavales cando non estou a malas, porque ás veces é verdade que nas redes estou como sodes todos uns putos machirulos de merda. Entón, cando me poño un pouco máis tranquilo e tal, é como fago un chamado a empatía, sabes? En plan, ningunha muller vos ten medo porque quere, en plan, é todo o contrario. Entón é como, de verdade, simplemente hai que ter ollos na cara, sabes? Entendo que como home é complicado ver os seus privilexios e analizarte e ver que efectivamente perteneces ao bando dos malos, pero coño, ao final é super enriquecedor. É que é tan simple como ter ollos na cara, sabes? E non querer pechalos ou ver para outro lado. Entón, iso. A mí pareceme moi bonito cando acontece esa reapropiación do 4 letras ou do, bueno, aconteceu co termo de maricón ou co termo de puta e agora con estes que están xurdindo nas redes tamén facemos unha reapropiación e empregámoslo xusto para o contrario, non? En lugar de insultar e que sexa unha arma arroxadiza, pois que sexa algo bo. É algo parecido. Se houve unha Slay. resposta dese un que poñía 4 letras e abaixo a amiga respondía sí, diva. Total, Xusto, sí, xusto. sí. E logo teña outra amiga que tamén é creadora de contido e agora nos chama a todas charos. En plan, Me bueno, encanta. Claro, sí, é que sí. o das Claro charos que tamén sí, é unha claro. cousa que, o sea, en Sí. principio era como as Karens, e agora en realidad en España as charos son como as mulleres feministas de máis de 40 anos e como que en realidade non era eso, as Karens son todo o contrario, son como mulleres de dereita e aquí de repente como que se pasou o a cousa contraria ten como o significado contrario. Entón eu nese quedei un pouco perdido cando empecé a ver fai pouco en plan as charos, e eu como non entendo e claro, bueno, sin máis. Non, eu admiro moito. Sí. Moitas veces o voso contido tamén vai de enfrontar eses discursos pois a través do humor ou non sempre pois iso a través
do enfado ou da rabia, porque é verdade que o falábamos antes, que iso aumenta a polarización e, sobre todo, Total. afecta ao noso benestar, que non sei como levades tamén iso, se alguna vez vos planteaches se estaba tendo consecuencias pois na vosa saúde mental, no, tamén especialmente a vos Claro, que eu na quería percepción retomar do o que, bueno, María, antes de que ti chegaras, preguntou como nos afecta, porque eu falei dos comentarios de, bueno, de homes que critican o noso traballo como muller, bueno, o noso traballo en redes. Claro, con eles, polo que di, metense máis pola apariencia física, e eles dalles igual, que é un puntazo que ojalá a todos nos pasara eso, pero a min sí que no aspecto que me ataca moito é no tema do coñecemento, que dicía antes, non? Isto que dices está mal documentado, yo vivo aquí ni de coña, en mi aldea las mujeres no trabajaban, eres una mentirosa, ou en plan, sabes, en plan, argumentos super currados, como podedes ver, que eu, co síndrome da impostora que teño, incluso me fan dudar, sabes? De feito, ni sequera me importan tanto os comentarios sobre o meu físico, depende do día, obviamente, como que me ataquen directamente ao meu traballo. E ni sequera porque eu crea que o fago mal, senón porque digo, joder, por que non entenden o que quero decir, sabes? En plan, que barreira hai que lles impide entender cando eu creo que o expliquei bastante ben, sabes? Que teñen eles máis para aportar se nunca fixeron unha investigación, nunca abriron un libro relacionado con isto, pero rebaten igual. Entón a min eso dame rabia porque creo que xa é coraje de decir estou batendo contra... Porque eu a veces razono con eles, pero non me dejan, sabes? Eu sí, pero saqueino desta fonte, sí, pero tal, e non mencionaches isto, eu, é que teño este tempo xusto, pero se queres doucha fonte, non, explícamo ti, vale? Págame unha consultoría e hablamos, quero che dicir, sabes? É como que centro do mundo, entón... No, é como falar como cunha parede. Totalmente. Non ten sentido poñerse a razonar con ese tipo de persoas que deixan eses comentarios. A mí Pois pásame... a preguntarche se alguna vez fixeras o experimento de falar cun hater, como para saber que... Sí. Bueno, eu teño que decir que convencín a un, que despois díxome, non te había entendido, eu, bien, esa transformado. Era a resposta que quero de todos, que non me entendedes. Pero sí, o resto nunca los convierto, siguen siendo haters. Sí. E hai veces que a través do humor podes chegar a un punto de entendemento. Poucas, pero algunha hai. A mí pásame, en lugar de co coñecemento, con como falo. Entón, tipo, es que se te nota tanto que fuerzas lajeada. Eso non lle digo a naide, solo lle digo, pues eso, ás chicas de internet. Sí. Non me jodas, como que non falamos... teño 80 anos, non me chamo Manolo, Total. non podo ter geada. Totalmente. Ou, claro, se non son de muros tamén. Claro. Como son de interior, non podo ter geada. Falta coñecemento Sí. da ourensanía. Pero a túa serie de vídeos explica, así que os vexan, e que atendan. Estamos as 4 provincias. Estamos as 4 moi provincias, ben, moi ben. Sí. Bueno, e a quintas, Buenos Aires, Exactamente. Perfecto. que estamos en... Pois, un pouco falando de... Eu tamén fixen a ver, eu non teño haters, vale? Teño hatercitos, porque non son creadora de contido ni nada, pero sí. Tampouco, a mí me sigue. Bueno. No, pero sí é verdade que creo que tamén requiere de moitos recursos, bueno, en fin, pero sí que fago formacións e, bueno, e así que sí que me ten falado alguén e facer este experimento de falar e moitas veces de necesidade de atención. Total. É dicir, o que pasa é que non podemos apadrinar a todos os haters, porque son moitas, e moitos, sobre todo moitos, pero sí que creo que hai, a veces é interesante porque igual que eles deshumanizan, nós tamén moitas veces deshumanizamos o hater. E creo que estas xornadas tamén son unha oportunidade de ver todas as aristas, non? que hai nesa xuventude, que no momento en que te está insultando pois iso, pola túa orientación sexual, pois o mellor ten algo que ver coa súa propia aceptación, ou co medo a que non o acepten, ou con frustracións, ou con terror realmente, que a veces non veñen das redes sociais, sino que eu que estou en aula, pois a veces veñen de comentarios que fan os seus pais, as súas familias, e entón, bueno, pois eles, igual que a nostalgia, non, da que falaban antes, non? A nostalgia dun pasado que nin viviron, nin preguntan, nin estudan, nin nada. Ti como a historia. Sí, bueno, nese sentido. Debe ser unha fantasía. Bueno, sempre cando din
Con Franco isto non pasaba, sempre digo todas as cousas que non pasaban con Franco, entón sí que intento educar nese sentido. E o que decías ti era moi interesante porque ao final parece que dos homes que non son heteronormativos moléstalle a pluma e das mulleres moléstalle tamén que parece que falamos seguras de nos mesmas, sabes? Cando nos poñemos diante dunha cámara e falamos seguros de nos mesmos, calquera de nós, creo que iso é algo que pode repatear máis porque claro, Ademais tamén está, eu non me atrevo a facer isto, e ti tiveses o coño que non tiven eu de poñerme aquí, expoñerme, bla, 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 e que ademais tamén igual os teus comentarios. Sí, eu creo que moitas veces é eso tamén. Sí. Entón, bueno. E normalízase moito decir barbaridades, un pouco, eu noto moito este ecosistema no que vimos, no que estamos un pouco anestesiados xa, ¿no? É dicir, é un pouco que comentaba antes, estamos tan acostumbrados a ver animaladas a diario, é dicir, o xenocidio en Gaza, ver imaxes de corpos destrozados, mortos en directo e pasalo así. O sea, sabes lo que quero decir? Como estamos tan acostumbrados a ver barbaridades, a escoitar barbaridades que simplemente facemos, o sea, normalizámolas no noso día a día e estamos anestesiados ante ese tipo de comentarios, entón parece que cada vez vamos asumindo un pouco máis, ¿no? Un pouco máis, un pouco máis. Eu iso o penso con Vox, que Vox, cando saiu Vox, eu recordo que era un meme coas miñas amigas, estábamos en plan, ja, os 4 matados estos, non sei que. De repente, Abascal é unha persoa que hai xente que a toma en serio. É unha cousa moi heavy. Sí. A mí me asusta tamén cando vos escoito falar de, bueno, pois si eu recibo insultos a diario, non sei que, pero bueno, a mí non me afecta ou aprendín a que non me afectase. Me parece terrorífico aprender a vivir en contextos onde o insulto, non sei, a vulneración dos dereitos humanos das demais aprendamos a que non afecte a nosa vida, porque realmente nese caso o que estamos facendo é como crearnos corazas e que teñen un custe, non? Sobre todo un custe cando é tamén ao longo prazo, non? Como é o voso caso, que tamén é unha mistura de hobby, pero tamén de traballo e de, non sei, hai moito traballo tamén detrás, especialmente dos vosos perfis de, bueno, pois de pensar, de creatividade, de pôr a túa personalidade, de pôr a túa identidade, non? Creo que é un montón. Sí. Non sei se isto eu creo que volo tamén hai que plantexaxe. saber nivelar, de feito a min isto dixomo Nuria con Achadas, que tamén é creadora de contido, que creo que, o sea, que hai que saber poñer nunha balanza de onde veñen esas críticas, porque eu, por exemplo, se fago algo e algún de vos me di, ostras, Leti, isto que dixeches pode ser ambiguo, ou, jo, fixeches isto que tal, vaime, o sea, vaime non, é que tenme que importar máis porque son xente achegada a min, ca que teño relación, que tamén son creadores, que se preocupan de algún xeito por min, pola miña persoa, pola miña exposición, pero se vende Manolo 33, sabes? Pois igual non ten a mesma relevancia o comentario, entón... Claro, sabes que hai certo criterio de base, Claro, non é un comentario de sabe Dios quen. Exactamente. Bueno, pois vou vos a pedir consello, perdón, me lío, as eses e me... Recentemente, para 8 de marzo, o Comando de Igualdade, que era a iniciativa que vos comentaba antes de Rapasado do Instituto, decidiron facer como unha versión da canción de Superestrella de Aitana, pero que soy feminista. A cuestión é que temos algúns rapaces no comando, non son maioría nin moito menos, pero son uns rapaces ben riquiños. Pero a raíz deste vídeo, as amizades dun destes rapaces pois empezaron a dicir que faz, non sei que pena dá, bueno, en fin, pero nin sequera non coñeces a este neno, como lle facedes facer isto, ou, que sei, pois pide axuda. Quero dicir que non era necesariamente meténdose con él, sino que era como colega, sale desa secta, sabes? Perdón. Sí, está ben, porque a min a cuestión é que nos intentamos pois falalo así nos comentarios, pois un pouco dicir, pois nós estamos super contentos con él, nós sí que creemos que aporta, eles dicían, bueno, pero solamente vai polas excursións, e eles dicían, bueno, pois se vai polas excursións, a ti que te importa? O sea, pois que veña, xa está. A cuestión é que o luns seguinte nos tiñamos pensado, pois as coordinadoras, as profes voluntarias e demais, pois traballar o tema, pero xa non veu. Hai final triste. Entón, quería pedirvos consello, como persoas que recibichedes
hate? Que credes que lle podedes dicir, incluso non a este cativo en concreto, pero a todos os cativos e cativas que vos siguen e que en algún sentido sodes referencia? Ostras, e que ademais recibir hate con 20 e pico, a recibilo con esa edad, ostras, é moi diferente, creo eu. Ademais, o papel tamén da educación e das institucións, porque eu hai pouco fundar unha charla a un instituto de Compostela, e claro, eu din a charla sobre a imaxe da muller ao longo da historia. Entón, claro, non a fixen sobre simplemente mulleres brancas europeas, metín mulleres trans, mulleres racializadas, mulleres de clase baixa, bueno, eso xerou pois bastante controversia, sobre todo porque eles tiñan un profe de religión que me cago en su puta... Bueno, que era moi heavy, porque el decíalle que eliminaría o Ministerio de Igualdade e lle daría todos eses cartos ás persoas con ela. En plan, me encanta esta propaganda. E ademais, sempre ela, non sei que pasa, non hai máis enfermidades, sabes? Porque ademais aí tamén o catalogas como que unha cousa, son cousas diferentes, e todas requiren a nosa atención. Entón, como que xa cribas. Como que lles di tamén que é muller e a que nace muller. Entón, claro, os chavales estaban dicindo esta piba que nos viene aquí e nos dice que un tío nace con genitales masculinos pero pode ser unha muller, en plan, estaban petaos. E despois os profes contaron, me dixeron, este profe de religión é que ata lles fai dudar do tema da evolución, que les dan en bioloxía. Entón, ata que punto el faino moi ben, acordeime, perdón, isto ven a algo, que era o que dicías do tema das excursións, que el los capta porque levaos a Roma de excursión. Entón, claro, xoga moito con eso de, es un rapaz, pois obviamente que as excursións captanche, pero para que empregas ti ese, sabes, esa captación, entre comillas? Bueno, dejo testigo, ya me callo. Eu sinto que despois, cando maduran, os homes tamén e tal e cual, os que maduran, danse conta de que o máis divertido é estar do lado dos gays and girls. Iso pasoume cando me fui á universidade, dime conta de que todos os chavales que toda a vida habían sido os meus haters, de repente querían ser os meus amigos. Ai, Miguel, como, non te quero conocer. Sí, é que esa outra, que despois os rapaces coñecen mundo máis aló do seu círculo no instituto, e ao mellor, eu, por exemplo, tive un grupo de 10 amigos na uni, éramos os 10 super diferentes, e coñeces, eu tiña pois unha rapaza que a súa nai veu en patera desde Nixeria, sabes, coñeces historias que dis, hostia, pois eu algún comentario racista no instituto tamén fichen, pero, claro, daste conta de la puñetera vida, basicamente. Pero eso tamén é aprender como a xuzgarse tal e cual, que ás veces é moi duro, sabes? Eu tuve unha época na miña vida que, pois iso, como descubrín que tal e cual, pois ves actitudes túas que dan literalmente noso e demais, e iso pois é bastante duro. Entón, entendo que hai xente como que antes de pasar ese proceso di, pois, putas feministas, sabes? Sí. E a presión dos teus iguais é algo moi jodido. Claro. Porque, bueno, senón non habería tanta xente que deixa de falar en galego cando chega ao instituto, porque sente, bueno, porque o insultan, porque o discriminan, ou etcétera. O sea, o meu maior pensamento de pequeno era, de maior vou a finxir ser hetero porque eu quería fillos, e era como, dame igual, dame igual, dame igual, dame igual. Despois, pois, eles sin a felicidade, pero... Sí, é que o mellor a nivel de saúde mental para ese neno é mellor deixar de ir, aínda que disfrute. A ver, para xa hai unha predisposición de participar de xeito activo neste tipo de iniciativas, se el quixo facelo. Non deixou de facelo, supoño, porque cambiara de opinión ou porque el fascismo se lo llevou. Non, en plan, foi por presión, supoño, máis social da súa xente, pero, bueno, se xa hai como esa semente plantada nel, é positivo. Con esa lectura, e de feito, como o seguinte lunes, pois este neno non foi, pois o debate interno que tivemos nós foi ese, foi, bueno, o entendemos, porque finalmente o custe social moitas veces de participar en esas iniciativas, igual que o custe social de ser creadora ou creador de contido e escoller falar na lingua galega, ou escoller visibilizar que eres feminista ou escoller, pois evidentemente ten un custe, e, bueno, as que o levamos o temos que levar moi dignamente e moi orgullosas. Entón, bueno, pois convertimos aquilo en unha sensación de orgullo xeral de, bueno, as que estamos aquí, guai, porque de momento fomos o suficientemente fortes como para seguir, e que non poida, que saiba que sempre vai ser un espazo seguro. Nese sentido, as vosas redes tamén son un espazo seguro para moitos colectivos, para moitos rapaces, rapazas. Tamén tedes algunha experiencia deste tipo de crianzas ou rapaces, rapazas novas que vos conten que sodes ese espazo seguro?
Ou non fai, o sea, Sí, eu non é conteille antes obrigatorio a telo. Antón comendo justamente que estaba un chaval escribíndome de iso, en plan, pois onte deixoume moi mozo, por non sei que, estaba eu falando con él, que non sabes que. E outro día unha nai faloume en plan, a miña filla pasoulle isto, que isto é moi forte, cunha chavala de nada, estaba en bachiller. Meteron nun grupo que se chamaba Reunión de Hombres, con a foto de Franco, e, bueno, te podes imaginar os mensaxes. E cando a meteron, claro, deronse conta de que era unha muller e empezaron fora sapos, fora sapas, non sei que, a botaron, e a chavala faloume, envioume os mensaxes e, claro, eu en plan, que? E así eu falo moito cos chavales, a verdad. Sí, a mí tamén me pasa, eu falo moito ca xente que me fala e moitas veces é en plan mira, topei este documento que teño que facer non sei que, isto é para un museo, porque todos os que temos algo que ten máis de 50 anos na nosa casa pensamos que é digno de estar nun museo. É como, a ver, é que para catalogar cousas, en plan, é isto de que época será eu? Mi ni puta idea, non sei. Pero bueno, sí que se desenvolven conversas moi guais, e por exemplo con nais que teñen fillas que lle poñen os meus vídeos. Outro día tamén me parou un rapaz de 30 e pico anos en Compostela que di que lle pon os meus vídeos tamén como referente á súa filla, e xente que sí que che premia como eses valores, que miña abuela tiña moitísima pena porque non fales mal dos homes. Eu non falo mal dos homes. Claro, ale dicíame, vas a che pechar portas, porque claro, eu ademais traballo nun punto violeta, entón a veces como que digo nas miñas redes, de feito vou subir dentro de pouco uns vídeos porque hai xente que ten moita dúbida de como funcionan, non é como o meu contido habitual, pero creo que é necesario, non pasa nada, polos valores que defendo. Ela decíame eso, vai che pechar portas, eu digo, se me pechan portas por decir abertamente que son feminista, é que eu nese tipo de portas non iba a querer entrar, mas eu nunca falo mal dos homes, eu reivindico a posición das mulleres. Si eles pensan que falo mal, oye, pues es que si ya non é mi problema. Sí, mira, xusto collendo eso, era algo que non que me xenere conflicto, pero que, bueno, que é algo no que penso moi habitualmente, ¿no? Como persoas, digamos, de esquerdas, feministas, moitas veces penso como creadores de contido que igual falamos de cousas que non teñen, quero dicir, eu podo facer un vídeo que non teña nada que ver con feminismo, como sentirnos un pouco como con esa responsabilidade de educar a nadie. Sinto que duns anos a esta parte, como este tipo de creadores de contido feministas, bueno, de creadoras en xeral, máis ben, como que nos rendimos un pouco, bueno, nos rendimos, vou incluir aquí en... Dale. Como que se rendiron un pouco ante esta ola reaccionaria, ¿no? De simplemente, mira, paso, eu fago contido para mulleres, para gays, e a min os homes deixadme en paz, se non me vedes mellor, e non sei que. Pero ao mesmo tempo creamos un pouco de conflicto porque realmente é como, vale, nós non temos o deber de educar a naide, pero ao mesmo tempo hai toda unha serie de creadores de contido que están encantados de educar a todos eses homes e leválos para o seu lado. Entón, realmente sí sinto un pouco esa responsabilidade, bueno, sí sinto que a temos en conxunto, non a sinto en mí mesmo, eu non son naide. Eu no meu caso sí que teño unha vontade explícita de educar, porque son educadora e pedagoga, entón as redes sociais xurdiron un pouco para exteriorizar e poder levar a cabo eso a través de, bueno, outras redes que non fosen a propia escola ou instituto. Pero, volvendo ao tema de antes, o tema da lingua pásanos moito, seguramente que a vos tamén vos escribiron dicindo pois, como? Sí. Pois quero empezar a falar galego, pero non teño espazos nos que levalo a cabo, verdad? Sí. Claro, tú que lle vas decir, pois a tope con todo, porque ademais eu non son neofalante, entón non, o sea, podo empatizar cas persoas que pasaron por ese proceso e entendo que é algo moi complexo, pero bueno, podo darlle os consellos que coñezo de outras amigas que sí que son neofalantes. Claro, que eu, por exemplo, nese sentido, a mí tamén me falou xente, e claro, xente tamén de fora de Galicia e de España, que en plan, eu sempre recomendo, porque eu criei-me cos meus avós que falaban en galego, pero a mí sempre me falaron en castelán. Entón, claro, eu empecé a falar galego en espazos novos, en plan, todo novo que empecé a facer a partir de entrar no máster, porque era máis fácil, se levaba 4 anos da miña vida falando como un mozo en castelán, arrancar a facer un galego, tiñame que sentir primeiro segura noutros novos espazos. Claro, como lle digo, eu sou unha tipa que vive en Paraguai, sabes? Eu digo, esta é a miña experiencia, pero claro, despois digo, un cursillo, pois iso aí tens que facer un curso ou algo, porque si non, claro. Bueno,
abrimos, non? Por se alguén máis quere facer algunha pregunta. Non quero acaparar eu teño máis cousas, pero non sei se queredes comentar ou preguntarlles cousas tamén. Creo que houve algo que non... Se vos ocorre, dicídeme. Pero, mentres tanto, que a mí sí que se me ocorre. Falamos un pouco pois da machosfera e dos rapaces, pero tamén estamos vendo as rapazas, pois este rollo da clean girl e de todo lo rosy, todo, non sei, todo este rollo. Que pasa con isto? A verdad. E por outra parte a sexualización e a pornificación, e es como, ai Dios, que facemos? Que facemos? Que estades vendo? Eu retomo despois, pero... Bueno, non sei se é responder como a esa pregunta tan concreta, que facemos? Bueno, pues é complicado, pero é certo que incluso nós temos como que revisarnos todo o tempo. Eu son, bueno, tendo tamén moito como a reflexionar, non? Porque sinto que a veces o sistema encontra como formas de colarse incluso en nós, sabes? É dicir, moitas veces xente que eu sigo e que eu en principio estou de acordo con esos valores, vexo, por exemplo, ocorresme agora, xente que fai contido como típicamente como de chicas, como femenino, en plan, cousas de maquillaje, non sei que, e xa se dirixe ao seu público como gays and girls, sabes? No sentido de este contido femenino, en plan, como típicamente femenino, xa está dirixido de primeiras, xa vos lo estou dicindo eu, que hola mis gays and girls, porque sodes o meu público objetivo, sabes? É como os homes, ao mellor tamén lles pode interesar un contido de maquillaxe, sabes o que quero dicir? E, o sea, como que sinto que a veces confundimos termos en ese sentido. Eu tamén sinto que os homes ás veces teñen como unha facilidade moi grande, porque aínda que poña hola chicas, ti podes ver o vídeo, non vai pasar nada, levades toda a vida vos. Estou de acordo, claro. Hola chicos, sentido vos saluditas, entón, sinto que é unha cousa tamén dos homes que teñen unha facilidade que como podes poñer unha falda que non te van a salir alas, sabes, de repente, en plan, non pasa nada. Total, no, total. Sí, é que supoño que eso tamén é un pouco como quizáis o seu público, ou síntese máis cómoda esa persoa con ese público en concreto, xa se dirixe directamente a ese público porque sabe que está máis cómoda. E despois volvendo ao tema, pois por exemplo da presión estética, que supoño que nós temos máis, a mí por exemplo sí que me pasa, ao mellor estou na casa tirada, fago un guión dun vídeo, levo toda a mañá investigando, estou con os pelos, non sei que, e maquíllome a propósito ás veces para gravar un puto vídeo e despois desmaquíllome en plan, oxalá non ter, pero claro, ao final é o que distino, todos somos víctimas del sistema, haise que fastidiar, que a min ás veces, o sea, tamén é loita interno decir, pois gravo sen maquillar, e moitas veces digo, véndome de lonxe e que nin se nota, porque digo, hoxe levanteime con ganas de romper estereotipos, vai? Pa as miñas nenas, as miñas nenas levo gafas nos dous vídeos, non vai haber a diferencia, pero bueno, para min como que tamén é un cambio psicolóxico adaptarme a expoñerme en redes, pois non con mi melena rubia larga, sino con este corte de pelo de niña de 6 años, pois pouco a pouco. Estás perfecta sempre. Sempre, por eso. Aí está, sí, non sei. María, queres engadir algo? É que é un tema super complicado, porque, claro, entran en xogo tantos factores de como te sentes ti, como crees que te van percibir o resto, pero sí que creo que hai que ter moito cuidado con iso, porque a veces é que eu entendo que é lore de internet, dende logo, pero é que podemos estar pechándolle portas a xente, bueno, a ver, pechando portas. Sí, no, de sentir fora do lugar a xente que potencialmente non como te fixo nada. isto non é para ti. Sí, que non temos nós a culpa. Claro, que esa é a cousa, sabes? Claro. Por eso me crea como conflicto a mí mesmo. Pero somos nós as que reflexionamos, as que facemos autocrítica, que por outra banda é unha putada facer sempre nós iso. Total. Aparte de recibir violencia que vos pasa, claro, é que é complicado. Sí, é que eu antes sempre decía rollo, chicas, teño isto, ou chicas, boa sorte, porque claro, eu, ca miña comunidade, como era cando aínda era bastante pequena, era como cando subía fotos a mellores amigos, era en plan, dirixome as miñas amigas, aínda que dentro do meu grupo de amigas tamén hai homes, pero era chicas, chicas, chicas. E agora digo amores, e a tomar por culo, en plan, hola amores, que tal, non sei que, cando Que está ben se dis chicas. Sí, pero claro, é que é eso, despois ves que cando das a túa opinión en certos
aspectos pois máis feministas ou dis chicas, que tamén teño xente que me empezou a decir e los chicos, e yo bloqueado. Pero amores tamén lle sienta mal os chicos, Sí, porque de bueno, feito hombre. fixeronme un vídeo, a semana pasada un neno fixome un vídeo, eu, claro, eu falaba, empezaba el o vídeo dicíndome yo no soy tu amor. Porque Ai, eu bueno, todo o por rato Dios, dicía, a ver, amor, claro. non sei que, non sei canto. E en plan empezaba o vídeo dicindo, yo no soy tu amor. E como, xa o sei, non sei quen eres. O sea, Chámase muletilla, sabes? Claro, Úsase ao claro, falar, como, tampouco... Pero sí, despois ves que cando subes este tipo de vídeos así que a xente lle molesta tal, vais encho seguidores. E a min ao principio era algo que dicía, me descoloca, pero moi pronto dixen, é que mellor, porque eu xa non é só porque queira ter seguidores de calidade que se sintan a gusto aquí, senón non sei, tamén por min, por decir, eu quero estar cómoda ca xente ca que comparto as cousas. Totalmente. Jova, é que... Sí. E, bueno, cada quen cas súas circunstancias, non é co que se sinta cómoda. Pero eu creo que tamén, jova, ao final somos moi privilexiadas. E creo que se nós temos un mínimo de conciencia e tal, pois seguir escornándonos. Totalmente. Porque sí, que sí. senón non Sí, avanzamos. sí, é verdad. Sí, sí, eu comparto eso, sí. Escornadas vivas. Non sei se hai quen ten algunha outra cousiña. Eu sei que quería facer unha preguntiña, se me permites, Priscila, porque, bueno, como que estábamos a falar de moitas cosas superinteresantes todo o que compartichedes, pero sí que me gustaría terminar un pouco en positivo, non? Como que me quedou un pouco todo moitas, non? Entón, bueno, das plataformas tecnolóxicas, redes sociais, tecnoloxía, prefiro non falar porque xa saiu moito e non hai moita esperanza por esa banda, pero das vosas comunidades, non? Das vosas comunidades en positivo, a xente que sí que vos sigue porque lles gusta o vosso contido e porque lles gustades, que papel xogan en todo isto? Que vos aportan e hai esperanza por ese camiño? a min esperanza moitísima. De feito, eu son, a verdad que bastante catastrofista, eu estou sempre en plan, chicas, acabou o mundo, sabes? Pero, dende que agora estou últimamente así crecendo máis e tal, é como, joder, o sea, a peña que me sigue é gente de esquerdas, desde logo como mínimo. Entón digo, joder, hai esperanza. En Santiago párame como bastante xente en plan, guau, tío, que necesario, non sei que, como, pero chavales tamén hai moitos, por eso digo, que sí que hai esperanza, vaya. Sí, sí, sí. Sí, eu creo que supoño que, bueno, ti non estás en Galicia, pero a todos os que nos paran en plan desertor, en plan, ostras, como que anímache o que di Miguel, pero a min quentame o corazón, o sea, eu teño me ido chorando do súper porque sempre me paran na calle do Gadis, non sei que pasa, concéntrase e todos os meus seguidores están en Montero de Ríos, en Compostela. Entón, salgo do Gadis toda cargada en plan, grazas, se me botas unha manca a garrafa de auga de 5 litros, hasta te agradezo. Pero eso, peña moi cercana que che di iso, poñolle os teus vídeos a miña filla porque eres referente. Moita xente maior, sí. Moita xente, é que ese é o bueno, xente máis maior que nos, O sea, vamos a decir, sí, non é bueno. que nos van a comer. Sí, sí, pero sí, que diste, ostras, que che escoitan, e que xente que quixo estudar historia, ou xente que lle dá medo falar en redes e tal, jova, que che falan con moito agarimo e moita cercanía que tamén que creo, o sea, creo que é o que proxectamos nós. Por eso se chegan como se fósemos amigos de toda a vida. Sí, sí. Totalmente, a xente é super agarimosa. E polo menos a gran maioría. Sí que é certo que recibimos hate, ou polo menos falo dentro do meu caso, pero a maioría é moi agradecida e moi cariñosa. O vosso traballo por cumplir con toda esa responsabilidade que falaches antes que tendes por todo o impacto que sodes capaces de realizar. Priscila, non sei se algo máis. Quería agradecerles non solamente pola vosa presencia hoxe, sino por iso, pola presencia en redes que é necesaria cando falaba antes no coloquio, non? E falaba dese bosque medrando, pois tamén ten que ver con vos e con ese sementar aos poucos e que a mí me consta, porque traballo moito con xuventude, que sí que é importante e grazas tamén á Deputación, porque creo que é importante tamén que estea a mocidade de alguna maneira representante aquí neste tipo de foros. É que é responsabilidade de todas. Gracias. Queres dicir algo, sí? Sí, como último apunte, que moitísimas grazas Sí, por eu tamén invitarnos. quería. Eu quería Iba a agradecer aplaudir, a todas digo, as merda, ponentes vamos a anteriores que aplaudirnos, sí. admiro vos a todas os mellores, de verdade. Levo todo o día emocionadísimo, de verdade. Moitas grazas. E aprendín un montón. Hoxe aprendín un montón. Que ben, pois este era un dos obxectivos, ou seja, que celebro que sexa así. Moitas grazas, foi unha delicia escoitarvos. Grazas. Graciñas.